A concelleira de Servizos Municipais Estefanía Ramos deu a coñecer esta mañá os detalles da celebración, un habitual xa no outono da localidade que terá lugar o venres 25 deste mes de outubro a partir das 2 da tarde no pabillón de Venecia. Como nas últimas edicións, encargarase da organización do xantar o Grupo Chicolino, empresa que resultou adxudicataria do concurso. Esta é unha cita que acostumamos facer por estas datas estes últimos anos, na que se reúnen persoas maiores de 60 anos e veñen a pasalo ben, a celebrar connosco este día. Para isto saiu a licitación, o xantar, e a empresa adxudicataria resultou ser Chicolino, como é habitual nos últimos anos. O menú vai estar composto por 2 mariscos, carne e peixe, ou peixe-carne, máis ben dito, postre e café de chupito. Para amenizar a xornada, contaremos cos gaiteiros de Trécola e tamén co trío de Mar da Vila. O prezo do menú este ano será de 18 euros e as invitacións para poder asistir ao convite poderán retirarse a partir do día 7 no propio concello. As entradas teñen un custo de 18 euros por persoa e vanse poder adquirir a partir do día 7 de outubro ata o día 18, ambos os dous incluídos. Vanse vender na Casa Consistorial, no primeiro andar, en horario de 9:30 a 2 da tarde. Dende o Concello, que reservou mesa para unhas 750 persoas, quixeron agradecer tamén a achega económica aportada por varias empresas da localidade que colaboran para que o xantar poida celebrarse.